Bueno, seguimos a falar co que era director de asistencia sanitaria cando se produciron estes feitos, Félix Rubial, nestes momentos ao frente do Hospital de Vigo, pero quería saber, por suposto, o punto de vista de Pedro Puy en relación con este asunto, esta denuncia aceptada pola Fiscalía e que finalmente converte en imputados, en investigados a estas dúas persoas. Anticipou o cumplimento do déficit a Xunta de Galicia sobre o tratamento de enfermos con hepatitis C? Bueno, primeiro, eu sobre estas cuestións, o primeiro que quero decir é que as familias que teñen un enfermo de hepatitis C hai que estar con elas. O digo porque é certo que, ademais, podo falar porque teño coñecemento moi directo de algún caso. É unha enfermedade moi difícil, moi grave cando chega ao último estadio, de moi longa desenvolvemento. Segundo, eu creo que nin siquiera o fiscal di o que están dicindo que di o fiscal de que foi o déficit o que impediu que se xera isto. O que eu sei que di o fiscal é algo que a min, francamente, me chama moito a atención e teño moita curiosidade por ver que resolve o xuiz. Primeiro, non é certo que non se suministrara este medicamento. No ano 2012, 160, no ano 2013, 264, no ano 2014, 339, e hasta o ano 2015, abril, que é cando se aproba polo Estado o suministro xeral deste medicamento, outros 374. E iso é o 99% dos que pediron os médicos que atendían os pacientes. Por tanto, estamos a falar de que houbo xa antes de que o Estado aprobase o protocolo unha clara atención para os casos máis urxentes, que son os que estaban na fase final, nos que este medicamento, incluso, dependendo do estado do paciente, pode funcionar ou non, porque o medicamento que fai é matar o virus, pero si no proceso... Está super degradado xa, efectivamente, pero vamos, hai un antes e un despois. Por lo tanto, primeiro, se suministrou antes, pero é que unha vez que se aprobou, pois xa foi a subida exponencial, foron 3.000 personas, pois incluímos de F4, F3, bastantes de F2, e, polo tanto, non se pode decir iso cando a Xunta gastou só ano pasado 77 millóns de euros, 77, que é a última cifra, en esta cuestión. En calquer caso, o feito de que sexa o 99% non... O que di a fiscal, con relación ao orzamento, é moi sorprendente, digo yo en serio, incluso para que pregunten a interventores ou asistores públicos. O que di é que o problema é que a Xunta, en vez de sacar un concurso, que normalmente tarda como 6 ou 8 meses en resolverse, para decidir a quen lle compraba o produto, dixo que as áreas de xestión sanitaria, cada vez que necesitasen o produto, o comprasen como un contrato menor, que unha compra inmediata. E di que, efectivamente, ese feito que leva a que se paga a final de ano, pero omite que ese feito é o que permite que se lle poda dar ao paciente sin esperar a que se resolva un concurso durante 6 ou 8 meses, non? Bueno, eu, a verdade é que non entendo o argumento, pero decir que non se suministrou un produto que se estaba suministrando incluso en fase experimental, sempre que o pedían os médicos ao 99% dos casos, e que, en canto foi aprobado, incluído polo Sistema Nacional de Saúde, pois se atenderon a máis de 3.000 personas, a min me parece que só pode rayar a mala fe. E o digo sinceramente, porque a min me parece que precisamente aproveitar unha situación desesperada de moita xente e crear unha alarma social ali onde non debería de existir. Bueno, pois a ver, déxeme, porque, como decía, temos a un dos altos cargos denunciados, Félix Rubial, moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, sempre disposto a atender a chamada de Vía V, hoxe agradecemos especialmente que este connosco e empezo xa directamente. Esa subcomisión que era encargada de administrar eses medicamentos retrasou por razóns presupostarias a administración dos fármacos? Baixo ningún concepto. Os criterios que utilizaba a subcomisión, constituída ao efecto de homoxenizar a utilización deste tipo de medicamentos en toda Galicia, utilizou sempre criterios clínicos, criterios médicos, exclusivamente. Por que entón hai varios médicos, un deles, responsable médico de 4 dos mortos, que asegura que cursaron a petición de administración dese medicamento durante meses e que as súas chamadas non foron escoitadas? Pois descoñezo ese particular, dende logo que si podo decirlle que da información que temos, porque tamén teño que indicarlle que aínda non dispoñemos da notificación oficial da admisión a trámite da denuncia interposta pola Fiscalía no xulgado, da información que temos, repito, da Fiscalía, pois o que si asistimos é unha discordancia nos datos que dispoñemos nós, e que, por suposto, ponemos a disposición do xulgado correspondente, cos que están recollidos na propia denuncia plantexada pola Fiscalía. Pero, insisto, entón, pode haber, o que denuncian os médicos, vostede o pon en dúbida, que se cursaran peticións expresas durante meses que non foron atendidas? Eu non poño en dúbida nin deixo de poñer nada. Eu que si podo decirlle é que as solicitudes
dos pacientes recollidos na denuncia interposta pola Fiscalía, dende logo foron todos eles autorizados, todos eses tratamentos foron autorizados, e a mes podo decirle que foron autorizados de xeito dilixente. Recibiron unha carta dunha paciente en concreto, dunha médica en concreto, para que se lle administrara ese medicamento a un paciente que finalmente recibiu ese tratamento como consecuencia desa carta que, segundo aseguran, foi remitida á exconselleira e a vostede mesmo? Mire, os criterios de aplicación eran homoxéneos para todos os pacientes e, por tanto, todo paciente que recibiu un tratamento, unha autorización dun tratamento e, por tanto, a medicación, tivo que estar sometido previamente á avaliación da Subcomisión de Hepatite C e, por tanto, ao seu dictame. Non hai caso, por tanto. Pero como funcionaba esa subcomisión? Porque precisamente o que denuncian os afectados, que non funcionaba xeitadamente esa subcomisión. Ben, a subcomisión tiña un funcionamento moi sinxelo, as solicitudes que se remitían desde os distintos centros eran automáticamente xestionadas dentro da Subdirección Xeral de Farmacia e remitidas a este comité de expertos, que, en función dos datos clínicos que recibían, se posicionaban en favor de que o paciente cumpría ou non cumpría os criterios para recibir esta medicación. Tanto é así que o 99% dos casos recibidos, como decíamos, recibiron esa autorización. Houbo erros burocráticos, expedientes que se perderon? Dende logo eu non teño constancia formal de que eso fose así. Pero sabe que isto se dixo hai tempo xa. É certo, eu si lembro que hai aproximadamente un ano houve unha queixa, unha denuncia formulada, pero obviamente eu non teño constancia do mesmo. Desde logo, na Dirección Xeral de Asistencia Sanitaria non houve extravíos de expedientes. Demorouse o trámite á espera de que os laboratorios modificaron o prezo dos medicamentos? En absoluto. O que sí é certo é que houve pacientes que tiveron que acceder a unha fase de acceso á medicación cando aínda non está comercializada, aínda non estaba comercializado en España, o que se chama un acceso precoz, polo cal os laboratorios poñen a disposición de todo o Estado dun número determinado de medicamentos para determinado tipo de pacientes que cumplen uns criterios determinados. E isto coincidiu coa fecha, coas datas nas que estamos neste momento recollendo na información da que dispón a Fiscalía. Dende que un médico cursaba unha petición de administración do medicamento á comisión ata que o paciente recibía ese tratamento, canto tempo transcurría de media? Pois mire, eu non lle podo decir exactamente a media, pero sí lle podo decir o tempo máximo que tiñamos establecido, que era de un mes para a xestión por parte da comisión e de un mes establecido para a administración do medicamento. Así consta nas instruccións que temos emitido e ademais consta explícitamente no propio documento da Fiscalía. Pero entón, insisto, como é posible que os pacientes e os propios médicos están dicindo que había demoras de meses? Pois, por iso digo que eu non teño toda a información, non temos acceso aínda ao auto do xuíz, por tanto non temos acceso á información para poder complementar esa discrepancia de información entre os datos que nós temos, que, repito, son contundentes, e falo claramente de axilidade e de dilixencia na xestión destes expedientes, con esa información que obra en poder da Fiscalía, que seguramente foi aportada polos denunciantes. Claro, o que pasa que, insisto, vostede asegura dilixencia, pero eles aseguran o contrario, que hai casos concretos, mesmo 4 dos 6 falecidos que aparecen en ese expediente, que estiveron meses reclamando a medicación. Por iso é moi importante a fase que imos abrir a semana que ven con esa comparecencia que eu espero que se produza tal e como están comunicando vostedes o día 28 e donde podamos aportar esa información que despexe todas as dúbidas. Recibiu o respaldo nas últimas horas do Conselleiro de Sanidade, do actual? Sí, recibimos o respaldo tanto do Conselleiro de Sanidade como do Xerente do Servicio Galego de Saúde, respaldo público e respaldo persoal, cousa que agradezo enormemente. Está convencido, señor Rubial, que todas as cousas se fixeron como se tiñan que facer neste caso? Mire, estou convencido. Teño que dicirlle que como ser humano estou preocupado, lóxicamente non teño, por sorte, non teño experiencia neste tipo de lides, pero podo dicirlle que estou seguro que temos actuado correctamente, e digo yo tanto como xestor como na miña condición de médico, en ambos aspectos. Creo que temos actuado de maneira correcta e que, dende logo, eu estou convencido de que a actuación do xulgado arroxará a luz a este respecto.
Bueno, imos escoitar, se me permite, o testemunho hoxe do home dunha desas mulleres que faleceu neste procedimento. Ela asegura efectivamente que eses medicamentos se solicitaron durante meses e non chegaron a tempo. Finalmente, como decíamos, Isolina morreu. Permíteme que lle poña o que nos contaba hoxe pola mañá Manuel. En el año 2014, pues ya nos dijo la doctora Castellueses que había solicitado los nuevos medicamentos. Esto fue a finales del mes de abril, pero sin contestación por parte del Ministerio de Sanidad. No contesta, no contesta, no contesta. Los tratamientos no llegaban. En el mes de enero vuelve a ingresar y a los 8 o 10 días le dan el tratamiento. Lo puso 10 o 12 días, pero ya era demasiado tarde. Falleció y nada más que hacer. Los médicos dijeron que si se hubiese dado a su debido tiempo, pues habría muchas posibilidades de que se hubiese salvado. Yo no sé exactamente cuánto costaba el tratamiento, pero sí que no se lo dieron por los recortes de sanidad. Habiendo unas medicinas ahí que curaban y no se las dieron a su debido tiempo. Había un comité técnico que era el que tenía que decidir, que espera cuando tiene un parte donde dice que hay una cirrosis y con un tratamiento ahí que la cura. Pues ya le dirá como estoy, que no me doy recuperado. No hago más que barrenar en que si le hubieran dado el tratamiento 5 meses o 6 meses antes, habría muchas posibilidades que se hubiese salvado, como de hecho se están salvando. A mi mujer la mataron, a mi mujer y otras personas más que han fallecido. Ellos no le metieron la hepatitis C, pero sí que no le dieron los medicamentos a su debido tiempo y entonces ayudaron a morir. Para mí son presuntos homicidas, porque a mi mujer, como a otras señoras más, para mí, si no hay una medicina y no se la dan que pueda curar, para mí es un asesinato. Ahora el juez dirá lo que tenga que decir. Yo estoy luchando y luchando por si la justicia el día de mañana es buena con mi mujer. Bueno, Félix Rubial, que lle podemos decir a Manuel? Pois mire, eu teño que transmitirlle evidentemente o meu máximo respeto, a miña comprensión, pero tamén a miña discrepancia nas súas percepcións e nas súas conclusións. Certamente, a hepatite C é unha enfermedade de evolución moi lenta, na que desgraciadamente os novos medicamentos que están tendo uns resultados excepcionales, pois desgraciadamente non chegaron a tempo para todos eles. Esa é a cuestión. Moitos deles foron utilizados incluso en fase experimental en Galicia, houve moitos pacientes galegos que se beneficiaron deles, pero evidentemente non con todos puido ser así. El fala de 8 meses de espera. Ben, eu con respecto a esa información, lóxicamente non teño elementos de xuicio nin de opinión ao respecto. Bueno, pois Félix Rubial, moitísimas grazas por atendernos esta noite, de verdad. Non hai de que. Unha aperta. Bueno, Domingos, sei que coñece ben todo este asunto, non sei se quere compartir algo con Pedro Puy, algo que opinar sobre este asunto. Enseguida imos falar, por certo, con un membro da plataforma de afectados, con Quique Costas. Bueno, vamos a ver, eu penso que escoitamos antes tamén unhas declaracións do presidente da Xunta, desde Madrid, nas que dicía que era un disparate asociar isto, relacionar o caso de 2 ou 3 mortes coa austeridade. Bueno, penso que tamén neste caso ten tido días mellores, días máis afortunados nas súas declaracións, porque cando se fala de mortes de persoas, non por ou por non chegar a tempo ou por un suministro deficiente. Deixesme que escoitemos a Feijóo, porque temos esas declaracións que efectivamente hoxe facía dende Madrid, o presidente da Xunta non se atopaba hoxe en Galicia, senón que estaba en Madrid, se lle preguntaba expresamente por este asunto e decía exactamente isto. Quien decide el tratamiento, el diagnóstico de un paciente, obviamente, son los médicos, y son los médicos los que han decidido los tratamientos de los pacientes, y lo vamos a seguir haciendo así. Ahora bien, si se presenta una denuncia, la Fiscalía entiende que se ha de investigar, pues está en su pleno derecho, y nosotros en nuestra obligación de darle cuenta a la Fiscalía. Me parece un disparate poder relacionar una cosa con otra. Si le digo que el 99% de los pacientes
han sido determinados sí a ese tratamiento y que hemos invertido 75 millones solamente en el año 2015 por esa denuncia que afecta a 2 o 3 pacientes, comprenderá que no es serio relacionar una cosa con la otra. Bueno, creo que te referías a estas declaracións, non? Exactamente. Digo eu que, quero dicir, neste tipo de asuntos precisamente o que importa é o 1% restante, non tanto o 99%, porque estamos falando da vida tamén das persoas, non? Que ese 1% foi porque o comité médico, que por certo non dixo Rubial que vía os expedientes só clínicos, dixo porque eran anónimos. Ese 1%, eses 13 ou 14 casos que rexeitaron, foi porque os médicos dixeron que non era ese medicamento apropiado para esas personas, non? O que dixo foi que, efectivamente, se este medicamento se tivese descoberto pois hai 15 anos, moita da xente que morreu desta enfermidade pois tería sanado. Pero aquí non se aforrou, nin ninguén deixou de recibir este medicamento por razóns orzamentarias, nin porque houvese que facer recortes. Eso é, crédeme, que é falso. E, polo tanto, a partir de aí, pois, eu intentaría que todos asumimos as responsabilidades das consecuencias dos actos, pero é que non é certo, non hai nin a máis mínima prova. Se non digo ademais que se tratara dunha medida de aforro, non estou dicindo eso, estou dicindo de que son os recortes. Non, estou dicindo de que na forma de trasladar esa opinión, esa valoración, ou mellor falando de cifras e tal, nun caso así concreto, penso que hai que ser extremadamente cauteloso, extremadamente coidadoso, porque aparte son os propios, quero dicir, que isto tamén é un punto a favor do propio sistema sanitario que temos en Galicia, non? Son os propios médicos os que eles se responsabilizan de alguna forma dos seus pacientes e eles son os que fan as solicitudes. De alguna forma fan as solicitudes, se esas solicitudes non se responden, pois son os que trasladan isto ou poñen en coñecemento da Fiscalía, é dicir, é que con pacientes, sobre todo cando se xogan a vida, non? Ou cando a vida pode depender dun fármaco novo, é dicir, como podemos interpretar, e remato xa, o silencio administrativo neste caso. É dicir, é que isto non é unha licencia de obras para levantar un galpón ao lado da playa, é dicir, é que o silencio administrativo aquí non colle, non? É dicir, ás veces agardar 2 ou 3 meses por unha resposta nun tratamento, pois pode ser vital. Entón, isto marca de forma... O que se está a dicir é que, en termos xerais, se respostou a petición dos médicos. E agora, pois, efectivamente, vamos a analizar algúns casos, e vamos a velos, porque xa oiches ao responsable que dixo que se respostou con bastante diligencia, non? Eu tamén quero decir, porque iso é o que nos din os médicos, que este tratamento, cando o deterioro era moi elevado, incluso a súa aplicación non salvaba a vida, non? Bueno, o que creo que isto é un caso destes de decir, como están dicindo algúns, non digo na mesa, pero isto é que os recortes matan e que hai unha vontade de matar criminal e vil. A min pareceme realmente que o que vil é decir esas cousas. A ver, Quique Costas, moi boa noite. Hola, moi boa noite. Bueno, portavoz da Plataforma de Afectados pola Hepatite C, moitísimas grazas unha noite máis por estar con nós. Vos relacionades estas mortes cos recortes? Nos relacionamos estas mortes cos recortes e o fiscal, no seu escrito de denuncia ante os tribunais de Santiago de Compostela, afirma exactamente o mesmo. Di que non había máis razóns que as razóns orzamentarias para que estas persoas, que son máis de media dúcia, non 2 ou 3, como dixo o presidente da Xunta, e ainda que fosen 2 ou 3, pero son máis de media dúcia os que documenta a Fiscalía na súa investigación, morreron porque non se aplicaron tratamentos en base exclusivamente a criterios orzamentarios e sin ninguna base médica para non llos dar. Quique, falamos efectivamente de media dúcia de casos, 4 dos cales eran, por certo, pacientes de Baristo Varo, co que hoxe estivemos falando tamén. Pero, se fora por razóns presupuestarias, se explicaría que se tiveran atendido o 99% das peticións? Ou se retrasaron todas? O dato do 99% é un dato que están manexando sin ningún contraste. Se non temos unha capacidade de contrastar a veracidade dese dato. De todos xeitos, se eu empotro un coche contra un grupo de 8 persoas, 7 escapan e mato a unha, sigo sendo un homicida ou se me sigue imputando un homicidio. Aquí o que se está imputando son un número de mortes superior a 6, que é a cifra que está saindo nos medios, que se producen en persoas que non é que tarden un mes ou 2 en recibir un tratamento, que, como decía Domingos, xa sería grave de por sí. Estamos falando de persoas que tardaron
entre 6 e 10 meses, según acredita a propia Fiscalía, en recibir eses tratamentos. Pacientes que non estiveran nunha situación terminal no momento que se lles prescribe o tratamento, como acaba de afirmar o señor Puy. Non. Pacientes que chegan a unha situación terminal mentras os seus médicos reclaman desesperadamente que se les administre unha medicación que non lles chega. Eso é o que se está intentando dirimir en este momento nun tribunal de Santiago de Compostela. Eses casos concretos, por qué? Tedes algunha explicación de por que esas persoas en concreto? Pois non temos moita explicación. En xeral, non coñecemos a ningún paciente que falamos do período anterior á entrada en vigor o 1 de abril de 2015 do plan estratégico. Non coñecemos ningún paciente que antes dese período recibise en un mes, nin en mes e medio, nin en 2 meses desde a súa prescripción, recibise o tratamento. Ningún. O sea, antes de que, cando isto dependía estrictamente da Xunta, digamos, ningún paciente recibiu ese tratamento no prazo dun mes? Ningún. Cal era a media? E en eso son taxativo, ningún. Cal era a media, Quique? A media era superior a 3 meses en casi todos os casos. O que pasa que en moitos casos, efectivamente, chegaron a tempo e se salvaron. Pero houve casos nos que non chegaron a tempo. Houve casos, e así figura na denuncia da Fiscalía, nos que se concede o tratamento pasados 10 meses cando xa faleceu o paciente. Houve casos nos que despois, como caso de Isolina, que vos coñecedes, Sí, falamos co Sicome. que acabades de mostrar, houve casos no que o paciente espera durante 8 meses, se insiste varias veces por parte dos seus médicos a necesidade do tratamento, o paciente acaba desestabilizándose, acaba tendo que ser ingresado, lle chega o tratamento e cando leva 2 semanas recibindo hai que suspendelo porque entra en situación agónica. Claro, todos estes pacientes estarían salvados se lle desen a medicación? Pois non o sabemos, pero que si sabemos, e son datos da propia Xunta, é que o 98% dos pacientes que foron tratados hasta hoxe si se salvaron, ou si nos salvamos, e si nos curamos. Nos curamos, non que nos salváramos. Co cual, si podemos decir que calquera destes doentes tería un 98% de probabilidades, e son datos da Xunta, de terse salvado. Si se lles administrase a medicación cando lles foi prescrita polos seus facultativos. Quique, vos nun momento determinado tamén denunciastes problemas burocráticos, expedientes que se perderan. Sí. Problemas burocráticos por expedientes que se extraviaron, nunca se deu unha resposta a eso, acabouse recoñecendo que houve un problema nos circuitos, despois constatamos que non era a primeira vez que isto pasaba, de lotes de expedientes, en eses lotes de expedientes se incluían os expedientes de pacientes, como era o caso de Orla Castreje, por exemplo, de pacientes que estaban en espera de trasplante, paciente a que lle aparece un órgano compatible e que é sometida a un trasplante hepático sin ser negativizada cando está co tratamento en marcha. E que, ademais, pasa polo risco de que hubo que enseñar unha solución para continuarlle administrando o tratamento, que era algo que non tiña precedente durante o posoperatorio do trasplante, é dicir, recién trasplantada. Houve outros casos dos que fala a Fiscalía nas que se chegou a situacións de grave compromiso vital para o paciente e se salvou en última instancia a través de unha acción directa dos médicos diante do daquela director xeral Félix Rubial e diante da conselleira, e que se resolveron por esa vía. É dicir, cal era o procedimento administrativo? Cal era o procedimento que se seguía? Unhas cosas que nos preguntamos e que tamén, en certa medida, se pregunta ao propio fiscal, non? Quique, vamos fatal de tempo, pero xa para rematar, isto aconteceu tamén noutras comunidades autónomas, porque a noticia de hoxe que a primeira vez que nunha comunidade autónoma se relacionan a suposta morte de 6 persoas ca non administración dun medicamento. Sabedes se noutras comunidades o procedimento era semellante? Pois non o sabemos. En todas as comunidades había algún tipo de comisión, digamos, de comisión intermedia que decidía que fármacos se administraban e cales non daqueles que os médicos prescribían. O que sí é certo é que nos reclamamos reiteradamente e dixemos que a forma de tramitar as cousas e o filtro desa comisión estaba provocando mortes, e o dixemos así. O dixemos máis dunha vez. E non se nos fixo caso. O señor Puy, que está aí, o señor Puy votou en contra da supresión desa subcomisión e para que os tratamentos chegaran aos pacientes,
exactamente 17 días antes de que no Ministerio se presentase o plan polo cual quedou abolida a comisión. A comisión desaparece o día 1 de abril coa firma do plan, coa posta en marcha do plan. E se presenta en marzo. Bueno, pois o señor Puig Muñoz e os seus compañeros de Escano votaron para que eso non se modificase. Cando se estaba na práctica a comisión creada polo Ministerio dicindo que había que suprimirlo. Teño aquí o pé da Pedro Puig, non sei se quere decirlle algo a Quique. Non teño nada que decir. Bueno, Quique, ti como estás? Bueno, eu estou, por unha parte, esperanzado de que o procedimento que se inicia no xulgado número 3 de Santiago sirva para que coñezamos toda a verdade sobre o que sucedeu realmente con este tema, para que se depuren as responsabilidades penais. Pero tamén teño que decir que para alén desas responsabilidades penais que se sustancian no tribunal, hai responsabilidades políticas moi serias. Non podo esquecer que o presidente da Xunta compareceu varias veces na Cámara respaldando, e volveu facer hoxe, en todos os seus extremos, a actuación desa subcomisión e o xeito en que o Sergas administraba este asunto, que incluso o presidente da Xunta se permitiu en un par de ocasións ao remate, na súa comparecencia ao remate de sendas reunións do Consello de Goberno da Xunta, atacar a nosa plataforma acusándonos de ter intereses políticos e ser un instrumento político da oposición, e creemos que agora el ten que dar explicacións. Creemos que é unha hora de dar explicacións. En este momento hai dúas persoas que están, as que a Fiscalía acusa de graves delitos, polos que están sendo investigadas, imputadas, se decía antes, por un xuiz en Santiago. Esas dúas persoas son cargos de designación que continúan dentro da estrutura do Sergas, e se as persoas se manteñen nos seus puestos, será porque a Xunta de Galicia, co seu presidente ao frente, respaldan a súa acción, incluso as accións polas que están sendo investigados. Bueno, pois Quique Costas, Enrique Costas, moitísimas grazas por atendernos unha noite máis, unha aperta. Moitas gracias. Boa noite. Boa noite. Algo que decir? Sí, non, eu quixera decir que eu comprendo perfectamente que quen padece este problema entende que o seu problema veu agravado por unha actuación administrativa, pois ten todo o dereito a decir o que queira. Eu o que creo que non debo debatir con el, porque efectivamente desde o primeiro momento a Xunta non só estaba xa atendendo as peticións que facían os médicos nunha taxa moi elevada, porque esos, cando falamos do 99%, é que a comisión decidiu que o 99% podían recibilos, e os que non o recibiron foi porque a comisión de médicos non o di. Claro, non, pero que non coinciden as versións, sí quero Pedro. decir unha cuestión. Non coinciden as versións, non. O sea, o que dicen os afectados e os quero médicos decir non unha é cousa eso. que sacaches ti, que é a seguinte, que dixeche se había algún procedimento similar noutra comunidade autónoma. Xa houve unha denuncia pola vía penal ante o Tribunal Supremo cando o Goberno non daba aprobado, ou cando estaba todavía en trámites para aprobar o plan de tratamento ás persoas enfermas de hepatitis C, non? E o Tribunal Supremo xa resolveu esa cuestión, dicindo que incluso, aunque existise, que aquí non o sabemos, hai que esperar, incluso aínda que existise unha dilación na aprobación ou no mecanismo de provisión dun determinado fármaco, que eso non é unha cuestión penal. E, polo tanto, eso xa está fallado. Ben, eu confío en que se aclare todo, e que, bueno, insisto, coa máxima comprensión os afectados, eu o que confío é que os que políticamente, efectivamente, están dicindo cousas como que os recortes matan, cando aquí non houbo ningún problema orzamentario á hora de pagar este medicamento, que en canto se aprobou, en canto se empezou a receitar, por lo tanto, espero que eles tamén pidan disculpas se ao final se demostra que a actuación da Xunta foi correcta e que non houbo ni siquiera algún retraso nalgúna das peticións que formulaban os Teño médicos. 10 segundos, Ernesto. Vamos a ver, eu non sei se a actuación da Xunta foi correcta, Pedro, non o sei. Desde logo non estamos a falar nin de enfermos, nin de feridos, nin de operados de apendicitis, estamos a falar de casos dramáticos de xente que morre. Entón, o que si hai é un desaxuste. É dicir, hai un desaxuste, non sei onde, desde logo, alguén ten responsabilidade nese desaxuste de que non se lle dá a medicación, sexa por recortes, sexa por desidia, sexa por incompetencia, ou sexa por lo que sexa. Pero ti estás presumindo que estas persoas faleceron porque non se lle suministrou. É o que dicen, é o que di o paciente. Os seus médicos, Bueno, os seus claro, que médicos. din os seus médicos. Pero eso é o que hai que ver, porque os médicos yo pedían a unha comisión
onde había 10 personas que analizaban o expediente médico sin nome, é dicir, de forma anónima, non? E que efectivamente, na maioría inmensa, no 99% dos casos, aprobaron o tratamento. E houve casos no que non. Tamén fala de algún retraso. Pois eu lamentaría que houbera un retraso no funcionamento desa comisión, pero iso é o que vamos a saber pronto, unha vez que se actúe, non? Agora, eu o que creo que de aí sacar xa as seguintes derivadas, non? Nos no Parlamento porque votamos, porque esa comisión estaba funcionando ben. Cando se aprobou o plan, evidentemente a comisión non tiña sentido. O que non tiña sentido tampouco era que naquel momento, sin ningún tipo de control, como ocurre con todos os novos fármacos, se suministrasen en función dunha decisión única, que era o do médico, non? Porque sempre hai unha revisión por parte da comisión de expertos que analizan o expediente clínico. En todo caso, Pedro Puy, ¿no? creo que a semana que ven vai haber unha comparecencia parlamentaria do conselleiro, non do conselleiro actual, que non é o que estaba cando foron os feitos, non? A solicitou a oposición, eu esta tarde, a raíz destas informacións, estive falando co conselleiro, que xa manifestou tamén a súa plena disponibilidade para vir ao Parlamento. Eu creo que certamente mañá na Xunta de Portavoces eu creo que vai a ser aceptada inmediatamente esta comparecencia, entre outras cousas, para deixar claro que non hai ningún motivo para esta alarma que se está a xerar, porque a actuación en liñas xerais, e desde logo nunca por condicionamentos presupuestarios, a actuación xeral da Administración foi correcta. Bueno, imos ao plato informativo, Susia Rodríguez vai nos dar 4 pinceladas da actualidade deste día. Adiante. Justo el día en el que se cumple un año del naufragio frente a la isla de Lampedusa, una de las mayores tragedias ocurridas en el Mediterráneo, con más de 700 muertos, otra vez cientos de personas han fallecido tratando de alcanzar suelo europeo. Horas de informaciones contradictorias que todavía siguen. Más de 400 somalíes, etíopes y eritreos habrían desaparecido después de naufragar las 4 embarcaciones con las que partieron desde las costas egipcias. Al mismo tiempo que Alemania hablaba de más de 300 víctimas y desde Somalia decían que las barcazas podrían llevar 500 personas a bordo, el ministro de Exteriores italiano solo se atrevía a pronunciar la palabra tragedia. Y la salida de tono de las últimas horas tiene como protagonista a Luis Figo. El exjugador del Barça y del Real Madrid estaba dando una rueda de prensa junto a otros futbolistas en Berlín, donde se entregaban los premios Laureus del deporte. Él normalmente no contesta a medios catalanes, pero decidió hacerlo y la lió. Escuchen cómo. Bueno, normalmente no hablo para la prensa catalana, pero hago una excepción porque eres guapa. Y si hay una televisión abonada perennemente al escándalo, esa es Telemadrid. Las acusaciones de manipular datos, tergiversar informaciones o las denuncias de los propios trabajadores son una constante y ahora, una vez más, la televisión madrileña vuelve a indignar a sus telespectadores. Todo por este mapa, donde trataban de localizar el terremoto de Ecuador. Más allá de la precisión sobre el origen del seísmo, el problema surge cuando echamos un vistazo a los vecinos de frontera. Telemadrid decidió que Perú fuese Bolivia, a pesar de que la distancia entre ambos países sea de unos 3.500 kilómetros, un episodio más para la lista de meteduras de pata. A Pablo Casado, el vicesecretario de Comunicación del Partido Popular, no le ha gustado nada el último tema de los Chicos del Maíz, uno de los grupos favoritos de Pablo Iglesias. De hecho, ha asegurado que estudiará si presenta alguna denuncia por este extracto. Contra la ley mordaza, receta, desobediencia. Nos quieren callados, maniatados y lo llevan claro. Para Pablo Casado, zulo y trabajos forzados. Hipócritas de mierda, sí. No es el único que aparece en este tema, incluido en Trap Mirror, lo nuevo de los Chicos del Maíz. Rafael Hernando también sale, a Bertín Osborne lo llaman un machista reaccionario y a Miguel Ángel Sevilla, cuñado falangista. Envían a Ana Botella a una gulag junto a Álvaro Ojeda y aseguran que les ponen los tweets de Guillermo Zapata. De Guillermo Zapata, lo siento papá, nunca seré concejal. Terminaré en un club de mala muerte cantando bachatas. Delincuentes de gomina y corbata. Y el que la ha liado es un tal Brandon Lerry, un estudiante de una universidad pública de Santa Mónica. Se le ocurrió subir un vídeo a YouTube con este título: ¿Cómo me gasté mi beca como un jefe? Ni corto ni perezoso decidió invertir los 2.000 euros de esa ayuda en llevar a su novia a Tailandia. Por supuesto, lo grabó y lo compartió. Todo iba bien hasta que la red se volvió en su contra. Recibió más de 50.000 comentarios. Lerry se defiende asegurando que como es un estudiante de cine no necesita libros. Pero es que además de las críticas también ha recibido mensajes de gente pidiéndole el planning de este viaje. Él, como no, ya lo ha colgado en su perfil.
Después de semanas de rumores, AC/DC ha anunciado el bombazo. Axl Rose, el líder de Guns N' Roses, será su vocalista. Llega para sustituir a Brian Johnson, que tuvo que retirarse ante el peligro de perder la audición completamente. La banda de rock australiana retomará así, con este cambio de fichas, su gira mundial. Lo hará ante la estupefacción de casi todos y con sus fans divididos. Muchos de sus devotos hablan de auténtico disparate. El caso es que los nuevos AC/DC se estrenarán en Lisboa el 7 de mayo. 3 días después pasarán por España, por Sevilla. Y atención, porque Facua ya ha salido a tranquilizar a los descontentos. Dice que el consumidor tendrá derecho a pedir un reembolso de la entrada por existir un cambio sustancial de las condiciones del evento. La promotora del concierto, eso sí, no se pronuncia. Pues aquí terminamos este último vistazo al lunes. Y después aquí no se ponen de acuerdo. Si tú fíjate, si es fácil juntar a gente tan distinta como Axl Rose y los AC/DC. Bueno, nos vamos poniendo al off the record de hoy. Vamos a hacer una incursión en la Diputación de Ourense y con un personaje que se llama Gonzalo Pérez Jácome. Esta fue una de sus últimas intervenciones, coincidiendo con un viaje del presidente de la Diputación a Estados Unidos. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Off the record. Hay un conflicto abierto en la Diputación de Ourense. 5-4-3. Muy buenas noches, queridos telespectadores. Que puede poner en peligro las sólidas relaciones entre la provincia y Washington, D.C. El tema de lo de Estados Unidos es algo fascinante. Recapitulando, nos habíamos quedado en las aventuras de José Manuel Baltar en Washington, buscando contactos comerciales para Ourense. El presidente de la Diputación ya se veía comunicando sus impresionantes avances en prime time para toda la nación. We interrupt this program with breaking news. Breaking news para dar paso al discurso del presidente. Satisfeito despois de estar con o secretario de Estado para Eurasia de Comercio norteamericano, Skip Jones. Haciendo balance de su reunión con Skip Jones, nada menos que el secretario de Estado de Comercio para Eurasia. Casi nada, un cargo importante. Nos hemos molestado en buscarlo en la página web del Departamento de Comercio de Estados Unidos y en los organigramas con los nombres de los jefazos, los jefes y los jefecillos que podemos consultar. Skip no sale ni en el primero. Y nos entró el miedo de a ver si Skip Jones estaba más cerca de hacer fotocopias que de cortar el bacalao. ¿Sería el tema este de la expedición, como dice Jácome? El tema de de la expedición comercial. ¿Un timo? Hemos visto en Los Simpson lo que es el monorraíl, cuando apareció también un tipo, un listillo, para engañar al pueblo de Springfield con el monorraíl. Aquí traigo un monorraíl que es la leche. Claro que lo del monorraíl tendría que ser adaptado a la idiosincrasia de la provincia de Ourense. Oh, paraguas do José, é un paraguas muy malo, Pero oigan, que luego sí que encontramos el perfil de Seward L. Jones Jr., Skip Jones para Baltar, que hay confianza. Skip Jones. Y algo más tranquilos nos quedamos. Eso sí, en la oficina de prensa sin restos del encuentro con Baltar. Y así estaba Jácome con la mosca detrás de la oreja. O sea, de Barack Obama ven falar con José Manuel Baltar. Anda carallo, po tipo. Que dice que las empresas ourensanas que recibirán dentro de unos meses a las americanas en territorio ourensano están demasiado tecnologizadas para los yanquis. Es el caso de Cañas Maside. Las Cañas Maside es una señora que ya no tiene ni letrero. Tens que chegar ali, estarlle pegando a porta 10 minutos. E a señora baixa, xa vou, que queres, rapaz? Quero 12 cañas, espera un segundo. Sube arriba, vai nos encher de crema, ao cabo de 10 minutos baixa. Esa es la señora que le va a exportar a los yanquis. Tecnología punta. Sí, muchas risas. Pero la foto con Seward L. Jones Jr., Skip Jones para los amigos, encargado de, entre otras cosas importantes, controlar las importaciones de tuberías circulares de acero con soldaduras de carbono desde Pakistán, esa foto no se la quita nadie. And now we come to the thrilling final episode of our radio drama. Off the record. En fin, el viaje del presidente de la Diputación de Ourense por tierras americanas bajo el punto de vista de Gonzalo Pérez Jácome. Señores, muchísimas gracias. Fue muy breve vuestra intervención, pero hoy la actualidad se impuso. Pedro Puy, muchísimas gracias por acompañarnos esta noche también. Regresamos mañana a partir de las 10. Sean felices.